Como ben sabedes, Galiza sufriu este mes de agosto unha terrible vaga de lumes que son unha catástrofe ambiental, social e económica. Unha catástrofe que tamén nos deixa unha pegada de rabia, de dor, de impotencia, de indignación, ao ver como arde a nosa terra, como arde unha parte do noso futuro, baixo uns lumes que se puideron previr se existira outra xestión do noso rural, dos nosos montes e do noso territorio. Este desastre non se debe repetir e iso implica que o Goberno da Xunta ten que asumir responsabilidades políticas. Porque os nosos montes e as nosas casas non arden só porque haxa quen prende. Arden porque non hai a prevención necesaria. Arden porque se fomenta o abandono do rural para facilitar proxectos extractivistas e depredadores. Os nosos montes arden por unha política forestal fracasada. Arden pola incompetencia dun goberno que non foi capaz de anticiparse e atender as recomendacións que desde fai anos diferentes expertos lle realizan. Un goberno, cando se equivoca, cando falla de maneira tan estrepitosa, ten que asumir as súas responsabilidades e deixar de botar balóns fora. Os incendios destes días non foron unha fatalidade inevitable. Foron o resultado dunha cadea de neglixencias, de falta de prevención, de abandono do rural, de falta de medios, de planificación errónea e dun goberno que se viu desbordado e superado e que intentou enganar os galegos e as galegas. Por iso, unha vez superado o peor desta crise, exiximos con firmeza e claridade a asunción de responsabilidades políticas. Exiximos a dimisión do máximo responsable da incompetencia que nos levou aquí, o señor Rueda, que perdeu toda a legitimidade para xestionar o que máis queremos, a nosa terra.